informamos o pasado martes, esta mañá celebrouse a xuntanza coa concelleira de urbanismo e o xerente da xerencia. Ben, ali se escuxo a problemática que padece desde hai anos. Non se falou só do tema do almacenamento aquí nesta parcela, senón falouse do paso dos camións, da cantidad de tráfico que está nesta zona, falouse, bueno, do muro perimetral, das eivas que ten un muro, que ten fendas, que hai perigo de desprendementos. Falamos tamén da parcela da Cansa, bueno, falouse da situación, os que estiveron ali poden apuntar algo máis. Falouse, foi unha reunión longa, na que se falou, a xente ademais expresou o que quixo, falouse bastante, todo o mundo prácticamente falou, cada un o seu punto de vista, incidindo nun aspecto, outros noutro, pero ben, na gravidade da situación que está a desaparecer desde hai anos, e ela que nos contestou, principalmente falou ela, primeiro, estes señores xa presentaron alegacións o día 2 de outubro, sabedes, vou repetir, que hai un cese cautelar de actividade, eles tiñan un prazo de 15 días para alegar, alegaron o día 2, tendo en conta que o prazo acaba o 10 de outubro. O 10 de outubro, cera, ainda non acabou. Non? Claro, porque hai que ter unha cousa en conta que é importante. Non é só a resolución que emite o Concello, senón cando a recibe a empresa. Se eles se negan a recibir a circular porque non está o propietario aquí ou porque teñen que ir á casa do señor ou porque non o localizan, pois iso demora. Entón, ata que reciban a comunicación de xeito oficial, o prazo non comeza a contar ata que a recibe. Iso pode ser unha semana ou dúas ou tres, depende. Non? Entón, por tanto, iso hai que telo en conta. Entón, o prazo que acaba o día 10. Que vai acontecer a partir do día 10? A partir do día 10, o Concello vai resolver esas alegacións, o que supoñemos, eu creo que podemos asegurálo, que o Concello lle vai a denegar, porque non hai argumentación que justifique a concesión dunha licenza ou como lle queirades, o que permite a actividade desta empresa aquí, entón, o que pasaríamos sería a unha resolución de cese definitivo da actividade aquí. Claro, iso vai levar un tempo, obviamente non vai ser dun día para outro, porque hai que meter un informe, comunicarlo e recibilo. Ali se falaba, de feito, algún veciño preguntou, que, bueno, que pode ser, estamos falando de 15 ou 20 días. Nos o que lle dixemos, se intentaran axilizarlo o máximo posible, se pode ser nunha semana. Eles o que quedaron comprometidos e tamén a darnos información telefónicamente a través da asociación ou que poden chamar a vos, sería indiferente de cando vayan resolvendo, de cando vayan, teñan a resolución definitiva, cando se lle comunique a empresa. A partir de aí tamén nos dixeron que non podían presentar polo momento as instalacións, que unha vez que o cese da actividade fora definitivo, se incumpren a resolución podían presentar as instalacións. Claro, todo isto hai que agardar. Entón, polo tanto, habrá que seguir durante unhas semanas. Eu quero pensar que ao longo do mes de outubro que poderemos ter unha resolución disto. E tamén teremos que ver que o que fai a empresa. Se rompe o precinto, se se precinta, se rompen o precinto, que acontece. Non? Nós tamén insistimos, polo menos desde a asociación insistimos moito no tema da que teñen que actuar tamén na parcela da Cansa, que non é só o problema desta. Sí, a que está máis próxima ás vivendas, pero a parcela de abaixo ten a mesma situación. Tamén carece de licenza, eles tamén o saben. Entón, iso foi o sentido da reunión. Reitero, falouse moito do tema do tráfico, do paso dos camións, dos vehículos, tamén dos turismos, e aquí tamén pasaban camións do lixo do Concello de Vigo. E lo que tamén nos manifestou é que, claro, había cuestións que non lle competen a ela, que competen a tráfico, e que, ou a limpeza, no caso do paso dos camións do lixo. Entón, que teríamos que ter entrevistas con outras áreas do goberno. Iso vámoslo facer. Vamos pedir entrevistas coa Concellería de Seguridade ou de Mobilidade, pediremos tamén con Fomento, que leva o tema de limpeza. Ah, ela tamén dixo, en relación ao tema, se non me esquezo, de que unha vez que se marcharan que se marchara esta actividade aquí, porque se lle falou que se acumulaba por as beirarrúas, por a estrada, que mandaría unha brigada para limpar. Pero ben, obviamente estos son anuncios que habrá que agradar e os feitos. Entón, eu non sei, alguén dos que estivo, se quero apuntar algo máis que non nos esquezamos, decido, eu, máis ou menos foi a idea que... Ah, bueno, sí, que teria que repoñer, ela, dixo que vai mandar en relación a que había perigo de caída de partes do muro, do perímetro. Xa, bueno, ela o que dixo é que vai mandar unha inspectora para que vexe efectivamente se hai danos no muro e perigo de desprendementos, en algunhas zonas hai, de acordo coas fotos que temos aquí,
que bueno, que se irá, entendo que por una cuestión de seguridad, de reposición de muro, etc. Y de dejar no estado original como estaba, pues obviamente, completamente, o acceso al Beirarrúa. Este fue el... No, o que hay que hacer. Claro, no, vamos a ver, o que eu creo que é importante, primeiro, isto non está gañado, non está gañado. Pero a reunión de hoxe eu creo que é positiva, porque houve unha reunión coa concelleira, se lle expuxo dunha maneira moi clara e contundente os problemas que hai aquí, porque todos éramos unha reunión, cantos éramos, 8 ou 9, non? 9 persoas, erades bastantes veciños de aquí da zona, se lle expuxo todo con claridade, con contundencia, non se digo con caralladas, eu creo que foi unha reunión en algún momento extensa, porque claro, o tema é grave. Eu creo que ela tomou nota do tema, eu creo que se deu conta de que aquí o tema non é unha broma, de que hai unhas molestias moi graves que está desparecendo desde Llano, e a máis, que mellor testemunhas que os que vivides aquí ou vivides e o estades transmitindo, pero a burocracia, sí. Entón, por lo tanto, que é importante que sigades aquí concentrando, na medida do posible. Hai que seguir mantendo a presión. Nos vamos a pedir as entrevistas mañan mesmo. Nos tamén, un dato importante que comentábamos pola mañá que se lle dixo ali o paso dos camións por aquí, entón, non so que tíamos pensado, era para a semana mandar unha nota aos medios denunciando que o elevado paso de vehículos de grande tonelaxe que padece esta rúa. Porque, claro, ela tamén nos falou de, claro, se lle comentou de que desde que se puxo semáforos en San Jorge Badía, pois hai unha desviación do tráfico cara esta zona, iso é unha realidade, a xente busca por onde ir máis rápido. Pero tamén é certo que o problema de teixe é que hai unha saturación por onde vayas. Vayas por aquí, vayas por arriba, vayas por a travesía. A cantidad de vehículos é enorme. Os viais son os que hai. Entón, claro, ele decía o tema da P9, de convertirlo en tramo urbano desde Buenos Aires, e non o que lle contestamos, é que, claro, o problema de aquí non é o tema da P9, que iso non quere dizer que non se teña que facer. O tema de aquí é que o paso de camións veñen aquí porque teñen un almacenamento e porque acceden ao porto. Hai unha alternativa que é unha vía directa a acceder ao porto, o que colocaron os sinais de limitación de tonelaxe. E problema solucionado, non hai outro tema. Se te colocar na calzada, na rotonda, unha limitación de 3,5 toneladas, excepto algún vehículo que teña que ir para Vulcano, aquí non ten por que ver ningún camión. Iso sería a solución. Iso sería a mellor solución. É certo que non é un tema dela, pero iso se lle dixo. Claro, que ten que ver a P9 con isto. A P9 xa ten un acceso directo. Por, non, sí, por eso temos que ter a reunión con tráfico. Con tráfico, bueno. Iso se lle dixo, iso se lle dixo. Vamos a hablar, porque hoy... Non é un problema dela, non é problema do departamento dela. Ela dixo que ia trasladarlle os concelleiros que son desa área, tanto a Regades como a Carlos Fon, os temas que lle competen a eles, pero que nos pediramos a entrevista. Iso vamos a facer mañá xa a primeira hora, ou acabar aquí xa vamos a facer os escritos. Pero claro, vai depender logo de cando nos chame, se vai ser dentro dunha semana ou dentro de 5 días, eu non o sei. Iso depende deles. Bueno, nosotros, aparte disto, tenemos aquí outro problema, que é el de... cuando llegan las 3 de la tarde, más o menos, los camiones que van a entrar en la cancha, va a ser los primeros, salen del puerto y se ponen aquí a la fila todos. Ah, monte, ¿no? De monte, es decir, que todo el tráfico que viene de arriba tiene que invadir la zona contra la calzada para poder pasar. Hoy estuvimos haciendo un corte ahí, se escuchó bastante tal, en fin, vino la policía, bien. Se argumentó cosas que nosotros hagamos dentro de la legalidad para que no nos metan infracciones, y nos dijo que una de las cosas para solucionar esto que estoy diciendo es ir a hablar con la policía. Maroto. Pero no, eso es un cabo de... Sí, cabo Marón. Marón. Pero él puede mandar, es decir, él os puede mandar, bueno, sobre esa hora, una patrulla, o sea, un par de agentes, para que le diga a este señor, esto se tiene que mover. ¿A qué hora están? ¿A las 3 de la tarde? A las 3 de la tarde, hasta que le abren ahí, a las 4 menos cuarto que le abren ahí, están esperando ahí para entrar los primeros. Y por la mañana igual. Manolo, ¿y no tienen venido con su policía y no hacen nada?
Bueno, pero es que una cosa es cuando... Se les llama, claro, y pero no cuando, hacen nada. Pero cuando su jefe, a través de nosotros, la cosa cambia. Es decir, no es lo mismo que tú le llames por teléfono, el que te recibe la llamada, evidentemente tiene que mandarte porque tú lo solicitas. Es como un coche, es como un urbanismo, que falamos, falla o que quisimos, que no es de competencia de él. Normalmente todas las anomalías, todas las dificultades que tenemos aquí, en vez de recogerlas en la comunidad, tenía que recogerlas o alcalde, entonces repartir y falar a todos. Él se comprometió, vaya donde tráfico. Pero más bien esta era una reunión en vez de ser ella exclusivamente, pero bueno, que se faló de esto y de todo otro, sería o alcalde, porque es el presidente, bueno, es el que organiza, que sería él o que tenía que asumir todos los problemas que tenemos los vecinos. Ella, no sé, el departamento nos escuchó efectivamente, además ella explicó que no era de su competencia, que quedó trasladados a los departamentos correspondientes, unas a tráfico, un grupo vaya en este caso a fomento que hubo de regales. Pero facelo, no era lo mismo que facelo. La reunión vaya para todo, pues esto, lo que pasa que surgió, que normalmente es apertura y que cerra esto. Pero la reunión normalmente, porque sí. Se faló, quiero decir, la variedad de cosas, pues, ¿no? Entonces, pues, bueno, sería el alcalde es quien. El presidente es quien deberá resolver, o por lo menos, edificios, claro. Demás departamentos, o que tenga que faltar. Pero que estuvo bien, pero normalmente sí. Es gracias a todo esto, vaya que no está, si no eso dejaría igual. Gracias a la presión, la presión que está teniendo esto. Si no pasarían olímpicamente como pasaron, porque escritos hay. Además, se llevó documentación, no solamente de palabras, sino documentación de otra, que la quedó obvio. Pero en algún departamento, pues tiene que estar. Si no ha recibido, la tiene que estar parada. Eso que tiene que tener conocimiento, por lo menos, o alcalde que tuviera conocimiento, y que indagara a ver qué en el departamento que paró.